Buenos días, grazas a todos e todas pola vosa asistencia a este acto no que entidades sociais do terceiro sector que traballamos día a día contra a pobreza e a exclusión social atopámonos reunidas. Grazas ao simbólico pretende causar un impacto na cidadanía e máis hoxe, 2 de abril, coincidindo co arranque da campaña da declaración da renda. Así será replicado en cidades, povos e asociación Haz que pase. En todos os actos leerase o seguinte para que na súa declaración da renda marque o recadro do X solidario de actividades de interés social para seguir e destinar o 0,7 dos seus impostos para que as entidades de carácter social poidan realizar proxectos coas persoas que máis o precisen. Recibir menos cartos no caso das devolucións e podemos contribuir a realización de programas e proxectos para o terceiro sector contribúe á mellora da calidade de vida das persoas máis vulnerables da sociedade. Algunhas destas beneficiarias son persoas en situación de vulnerabilidade ou exclusión social, persoas migrantes e refuxiadas, persoas maiores, persoas con discapacidade, familias